A veciñanza saiu un venres máis á rúa para exixir que se cubran as prazas de médicos en Aguiño. A falta de profesionais está a provocar listas de espera para acudir á consulta. Esta mañá ás 11:30, un cento de veciños e veciñas xuntáronse ás portas do Centro de Saúde de Aguiño para continuar coas súas reivindicacións e que se cubran as prazas de facultativos. Unha vez máis, os aguiñenses responderon á convocatoria para amosar as súas demandas. De momento a situación sigue igual, estamos á espera, a ver, agora é mal tempo porque supoño que están os médicos tamén de vacacións, entonces é difícil a cobertura, pero bueno, non podemos parar, temos que seguir, e en principio a xente está animada a seguir loitando para que a sanidade funcione, para que en Aguiño sigan cubrindo o 100% dos médicos. E reafirmou a intención da veciñanza de continuar coas mobilizacións ante esta falta de persoal. Esta semana que ven non vamos a facelo nin en Ribeira nin en Aguiño porque son festivos, o 24 e o 25, seguiremos a finales de mes, empezaremos en Ribeira o día 31 e o día 1 seguimos en Aguiño e esperamos que mellore a situación, senón en principio empezaremos outra vez a facer pancartas para intentar empapelar outra vez Aguiño, seguir empapelando Ribeira e se valorará en facer unha manifestación conxunta. No caso de Aguiño, unha semana máis non contou coa cobertura das dúas prazas dispoñibles. Eu creo que hoxe hai unha médico, pero porque a outra está de vacacións. En Ribeira, en principio, están cubertos con médicos que veñen de vacacións e cubren a situación de Ribeira, pero que vamos, que en setembro vai a volver a empeorar. Igual están millor agora mismo no verán que a partir de setembro, porque esa xente se marcha para os seus postos. Ademais, lamenta que polo momento non teñan máis noticias da Consellería de Sanidade nin do Sergas. Ahora mismo está todo no aire, non sabemos nada. Sabemos que o verán é difícil xa polo tema das vacacións e que xa nunca cubrían ao 100% porque, bueno, si había dous médicos, pois mentras iba un, o outro quedaba el solo, pero claro, isto agravábase cas baixas e agravábase que é unha situación que se leva todo o tempo, o sea, que se leva vindo, o sea, que o ven é que isto sigue igual. Esta situación segue a provocar listas de espera de semanas para poder contar cunha cita médica na atención primaria. Ahora mismo eu creo que pedín cita a semana pasada e non me daban hasta 15 días, ou me poñía que non había, ibas marcando todos os días e que non había. Aquí en Aguiño, non sei agora mismo Ribeira. Pero bueno, estamos á espera a ver de... Supoñemos que o verán é un pouco así máis caótico, porque sempre o foi, pero bueno, a ver agora o mes de agosto seguiremos manifestándose e a ver que pasa. No caso de que ao rematar o verán non muda a situación, apunta que se valorará volver a manifestarse en Santiago e no municipio ribeirense.